O consumo de alcohol e drogas e superar o límite de velocidade son as infraccións que máis puntos custan aos condutores. A través de cursos pódense recuperar, igual que cando se perde o carné. O volante hai que ter sempre os 5 sentidos alerta, sen embargo, non todos os condutores collen o coche con todas as súas facultades activas. As maiores causas de perda de puntos ou de retirada do carné son conducir baixo os efectos do alcohol ou das drogas, superar o límite de velocidade e usar o móvil mentre se manexa o coche. Moita xente que sigue abusando do alcohol, sigue abusando das drogas, excesos de velocidade. Obviamente cada vez van a meter todo isto máis caña, de dicir unha forma máis brusca, porque aumentan moitísimo a probabilidade de ter accidentes con drogas, con alcohol, con unha velocidade excesiva, pois o que vai aumentar que teñas maior probabilidade de ter un accidente, maior probabilidade de que morras, etc. As persoas infractoras poden recuperar pouco a pouco os puntos do seu carné, para o que deben realizar cursos. Recentemente cambiou o do permiso por puntos. Ora, para recuperar os que están a 0 puntos, teñen un curso de 20 horas. Recuperarían hasta 8, unha vez que superen un examen. A vez, os que perderon o carné por sentencia judicial, cando van por juicio, pois suele ser porque dan unha tasa de alcoholemia superior a 0,60. Unha vez que van ao juicio, pois retiranlle o carné un número de meses determinado. E despois teñen que facer tamén este curso de sensibilización ou de puntos, que é o mismo. E logo están os cursos parciais. Hasta ahora se recuperaban 6 puntos, pero ahora vanse recuperar só 4. Son menos horas, son 10 horas, antes eran 12, pero só se recuperan 4 puntos. Sen embargo, non todos os condutores poden optar por esta vía, xa que teñen limitacións. Podes facer este curso cada 2 anos, o curso parcial, para recuperar 4 puntos, pero podelo facer cada 2 anos, e os profesionales cada ano. Cando che compensa, cando tes, imagínate, que tes 2 puntos, métenche unha sanción de 4, e antes de pagar a sanción, pois deberías facer o curso de recuperación parcial, porque sumarías de 2 a 6 e despois pagas a sanción e quedarías de novo con 2 e non perderías o carné 6 meses. Na actualidade, a través dos cursos de recuperación poden obterse un máximo de 12 puntos.